Bo día a todos e todas. Hoxe é día 14 de novembro, o Día Mundial da Diabetes. No noso cole sabemos de primeira man que a diabetes non é cousa dun día e por iso tratamos de dar respostas ás necesidades vitais dos nosos doces compañeiros e compañeiras, todos e cada un dos días. De todos os xeitos, hoxe 14 de novembro poñeremos o foco no círculo azul, que é o logotipo que representa a diabetes, representando deste xeito a unión da comunidade internacional desta doenza. Para dar visibilidade, máis visibilidade se cabe, hoxe toda a comunidade educativa se tingue de cor azul á cor do ceo e a cor que representa a unión entre todas as nacións. Esta cor está presente tamén na música que soa esta semana no cole do grupo musical Elefantes. Ademais, toda esta semana levaremos a cabo unha serie de actividades para coñecer máis a fondo como é o día a día dos nosos compañeiros e compañeiras. Queremos aproveitar este día para transmitirlle moita forza e agrimo aos nosos cadros supercompañeiros e compañeiras. Yaiza, Xiana, Johnny e Estela, sodes uns campións. Tamén non podemos deixar de nomear as súas familias, sempre expostas a axudalos, guialos e apoialos. Neste círculo de acompañamento ao noso alumnado, contamos sempre co asesoramento e apoio das asociacións. Asociación Diabética Áurea e Anedia, que fan un gran labor a prol do colectivo. E antes de rematar, unha última reflexión. Xa que no noso cole este curso estamos a voltas coa extinción, oxalá quede menos para a desaparición da diabetes. O noso apoio a Yaiza, Xiana, Johnny e Estela. Grazas pola vosa atención e que teñades un día azulinante. Dulce como ayer, sin saber por el parque azul, tu humildad y tu vergüenza, tu más azul y tú. Está dentro de ti, está dentro de ti. Hoy quiero tocar, quiero acariciar.
esa emoción que eres tú. Y el cielo fue azul.